Ola, boas a todos. Hoxe seguimos novamente con esta serie de movementos empiternos. E como non, continuamos tamén co mellor xogador da historia, o noruego Magnus Carlsen. Situámonos no ano 2018, concretamente en marzo, onde se disputaba o Campeonato Mundial de Xadrez para decidir quen era o mellor xogador do mundo. A verdade foi un match absolutamente espectacular. Magnus Carlsen xogou contra un dos xogadores máis fortes da historia, como é Fabiano Caruana, que chegou como dato a ter 2.844 puntos delo no seu mellor momento. Unha bestia en cálculo e en posiciones completamente estratégicas. Entramos xa nos desempates. As últimas partidas todas quedaron en tablas. As 12 partidas que se disputaron entre Fabiano Caruana e Magnus Carlsen quedaron en tablas. Magnus sempre foi consciente de que os desempate beneficiaba ao noruego polos tempos rápidos, porque Fabiano Caruana, como dicimos, é un xogador moito de cálculo, moito de pensar e de esgotar os tempos. Estamos aquí nun final, a verdade, moi complicado para Fabiano Caruana. Sabemos que Magnus Carlsen é xunto a Capablanca o mellor finalista da historia. E, neste caso, Fabiano Caruana conducía as pezas negras e tiña un peón de menos. Aquí, Fabiano Caruana empeza a cometer, ou comete só un erro, que é a clave de que Magnus Carlsen finalmente consiga o título mundial do ano 2018 e tamén cambiar esa mentalidade de tablas de Fabiano Caruana. É que, fagos un spoiler, a partida, os desempates quedaron un 3-0 para Magnus Carlsen. Esta primeira partida, entón, o erro aquí cometido foi de Fabiano Caruana este rei por E4, que parece complicadísimo entendelo, pero a clave é que Magnus Carlsen acertadamente fai torre E7. Torre E7 é unha xogada moi complicada, pero que se pode entender de algunha forma. Esta torre dá un jaque, o rei vaise comer este peón, pero a clave de ter o rei en F5 é que a torre vai chegar a G5, vai dar o jaque ao rei e co jaque ao rei vaise comer o peón de H. Como moitos de vos sabedes, moito máis valioso ter estes dous peóns pasados e protegidos que este peón pasado solitario. E Fabiano Caruana, consciente dese error que acaba de cometer, pois non ten outra cousa que meterse nesta liña. O que valoraba a máquina non era a captura, senón dar o jaque e así intentar que o rei faga outro movimento, por exemplo, retroceder a H3, e xa o rei aquí captura e o jaque non é necesario porque despois ameazaríamos o mate e o rei estaría completamente cravado e tamén veríamos moitas liñas que serían tablas por triple repetición. Entón, a clave, o erro aquí, é esta xogada, este jaque que comete Magnus Carlsen, perdón, sen dar o jaque, obviamente. Estamos nesta posición, dá o jaque Magnus Carlsen, captura o peón de G7 Magnus Carlsen, e o que dicimos, ese rei non se pode mover a outra casilla porque senón o peón de H5 vai caer inevitablemente. Moviu o rei a F6, pero a torre fai o mesmo xogo, a torre negra non pode protexer en ningún caso este peón e, como dicimos, esta é unha posición completamente ganada para as pezas brancas. A clave, poñer a torre detrás do peón inimigo negro e despois ir pouco a pouco avanzando o rei branco G3, perdón, H3, G4 e ir pouco a pouco empurrando os peóns cara arriba, como é o que sucedeu na partida. Xa o rei, consciente de que ten que defender o peón, vai cara atrás e pouco a pouco aquí Magnus Carlsen fai ese plan, avanza os peóns, vai para diante co rei. Esta xogada, obviamente, cando avanza o peón a 2, o rei tense que retirar polo posible jaque, rei G5, aquí non hai nada, avanza o peón para diante, sacrifica este peón de A2
para que a torre pase a defensa, dá o jaque primeiro, captura o peón e aquí non hai nada que facer, refúgiase con este G5 e aquí abandona a partida Fabiano Caruana, que sería o principio do fin de algúns que pensan que Fabiano Caruana foi nese tempo mellor inclusive que Magnus Carlsen, aínda que son poucos os que afirman esta situación, pero que revive a aura de Magnus Carlsen por este final tan ben xogado cando lle quedaban ao mellor 1-2 minutos no reloxo. Bueno, espero que disfrutedes deste capítulo